do xantar con María Xosé Queizán, que vende publicar en Xerais Meu pai vaite matar, e ademais acaba de recibir un premio do PEN Clube de Voz de Liberdade, que son dous conceptos que lle caen moi ben a súa traxectoria e tamén a súa obra. Nesta obra, nesta novela Meu pai vaite matar, como primeira pregunta introductoria gustaríame comentarche a sensación que tiven como lector de estar entrando nunha novela que nas súas primeiras páxinas tiña un ton como lixeiro, como de ambiente familiar, no que había uns personaxes, bueno, pois cunha caracterización que mesmo me parecía próximo, non, a unha obra de teatro moi conversacional, pero pouco a pouco vaise escurecendo e vai tratando temas con moita profundidade e temas moi complexos. Non sei se foi meditada esa transición, non, de vamos a recibir o lector cunha escena familiar que o mellor non é exactamente o que é o resto da novela, non? Non, bueno, eu a verdade é que non me cuestionei nada. Esta foi unha novela que escribí moi a presa, con unha tensión tremenda, con unha enorme paixón, e bueno, escribína en 5 meses, logo veo a corrección, pero foi pois unha, claro, e ten moitísimos temas, e parte de aí porque moitas veces consideramos que a xente que lle pasan cousas tremendas é xente moi rara, que vive en ambientes así moi extraños ou moi difíciles, e non, é dicir, logo vemos como da vida cotiá, da vida normal, esas persoas que pasan por aí que nos parecen, bueno, pues esos señoras normales, os señores tranquilos, resulta que logo teñen unhas vidas, unhos problemas, unhas mentes perversas e en fin, todo o demais, non? Sí, de feito hai un momento na novela na que un personaxe explicita precisamente iso, non? Cando di que a tal persoa detiveron porque era unha mala persoa, non sei se era un caso de malos tratos ou de abusos, dicían, pois parecía alguén totalmente normal, non? Sí, era aí onde querías levar ese razoamento. Pois todo está normal, a mellor neste cultural, pois pode haber algún psicópata por aí perdido, non nos enteiramos, é dicir, o tanto por cento de persoas raras, pois está por todas partes, non? Eso lembrame unha anécdota dun home que decía que cada vez que viaxaba en avión levaba unha bomba, porque as posibilidades de que houbera 2 bombas no mesmo avión eran de 0%. Pero eso nos dá a idea de como se pode manipular a estatística, non? Decían ese rexistro lixeiro, non, que a mí me parecía ao principio do libro, non obstante, o lector xa percibe que hai tensións, non? Hai unha muller nova que se enfronta aos seus pais, non só se enfronta aos seus pais, senón a unha xeración que pensa diferente a ela, que é unha xeración, bueno, podemos dicilo aquí, non? Que a rapaza quere ser criminóloga, os seus pais proveñen dunha xeración que sempre desconfiaron da policía e da autoridade, non? E aí, con ese tratamento, bueno, pois como de comedia lixeira, non? Que a mí me pareceu, xa hai unha arela de independencia e de enfrontamento e de querer facer as cousas como un cree que hai que facelas, e ese é un tema que está presente ao longo de toda a novela. Sí, claro, e ademais esa confrontación realmente xa noutra novela anterior aparece unha personaxe que é policía, e recordo que cando a presentación, pois a xente dixo, ai, policía e tal, porque hai esta idea na xente da miña xeración, non? Que claro que tuvemos serios problemas ca policía, e graves. Entón, a última vez que eu chamei a policía porque me quedei pechada, pasoume unha cousa ben rara, e que me quedei pechada na miña casa nunha galería, a pleno sol ademais,
e non podía abrir desde dentro. Entón tuve que gritar e ala veu a policía e abriu a porta e tal, e eu me reía, e dos rapaces novos ali, e me reía dicindo, bueno, que barbaridade, pensar que a policía ven rescatarme e que antes, pois, viña a determe e isto, non? O sea, que temos que considerar que, bueno, en democracia, aínda que nos poñamos entre aspas a democracia na que vivimos, en certos aspectos, pois está moi cambiada, non? Entonces, pois, claro, para estes personaxes, os pais da protagonista, ser policía era algo tremendo, non? Significaba que iba a ser fascista, que ia a ser unha persoa bueno, que ia a deter e non a liberar ou a defender, non? Bueno, pois este é o punto de partida de algo que bueno, ti que leches a novela deriva tanto que hasta me teño que ir ao fin do mundo. Sí, efectivamente. Para seguir ao personaxe. Sí, pero ademais é unha evolución narrativa moi natural, porque digamos que un fío vai tirando do outro, van aparecendo personaxes novos, porque ademais esta policía, esta rapaza que quere ser criminóloga, emprende a súa propia investigación que se dá no seo da súa familia e que a leva primeiro a cruzar o Atlántico a Buenos Aires e logo, como ti dis, a fin do mundo, non? Aí hai toda unha historia apaixoante, porque nos conecta co noso pasado migratorio, bueno, pois, cuns tempos que son moi distintos os que vivimos nós, e tamén ao que comentabas ao principio, que todas as familias gardan un segredo, non? E que ás veces parece que ti eres o único que non o sabe, e dis, como me estiveron agochando isto todo este tempo, non? Sí. E durante ese proceso de investigación, esta rapaza aprende moito sobre a súa familia, pero tamén sobre si mesma, non? A súa propia familia. Sí, tamén hai un proceso de indagación persoal, pero en realidade a novela empeza na cadea de Ushuaia, o sea, nun campo de concentración que se fixo en Ushuaia, está xusto ao final de Argentina, unha terra inhóspita de neves casi permanentes. Realmente somente se debe visitar en un par de meses ou 2 ou 3 meses, porque o resto está todo nevado, non? Entón, neste lugar tan árido, os argentinos, cando fixeron a división xa con Chile, pois pensaron na maneira de que a xente fora ali, é dicir, de colonizalo eles mesmos, non? O propio Estado. E fixeron algo que tamén se fixo en Australia e en outras partes, que foi poñer ali un campo de concentración. Era unha prisión levada por militares, non? E ese foi o punto de partida para que arredor disto se fora indo xente e fora creándose un pobo e unha cidade, non? Entonces, este campo de concentración comezou a principios do século XX, e durou nada máis que medio século, porque cando logo, bueno, un goberno un pouco máis democrático na Argentina mirou aquilo, pois o que había que facer era pechar aquel horror, non? Era algo tan tremendo que había que pechalo. Pero fixeron algo estupendo, que non fixeron, por exemplo, na cadea de Vigo. Meteron ali un museo, isto é outra historia. Ali fixeron un museo, pero sen mover nada, é dicir, mantendo aquilo como era, de forma que podes velo, non? Podes velo, ali tes os textos, está explicado, podes ver as celas, podes ver absolutamente todo. E isto foi construído por eles, é dicir, aqueles presos
que levaban ali, que decían que eran os máis perigosos de todos, logo houbo de todo ali, non? Pero eses foron empregados, lle sacaron o suor dunha maneira perfecta, porque eles fixeron a cadea, eles construíron tamén as rúas do pobo, eles talaban os bosques para logo quentar e facer tamén o motor para teren luz, é dicir, eles facían absolutamente todo. Eles saían gratis ao Estado, porque non somente eso, sino que facían un traballo impresionante. E andaban con grilletes, non? Arrastrando a bola, pero isto o ves ali. Bueno, a min aquilo e ir no tren dos presos, un tren que fixeron eles tamén para ir talando as lengas que son as árbores dali, non? O tren que agora hai un trencito que sigue ese camiño, o tren facían noelas e cando, por exemplo, ían diantes, saían de madrugada un tren que levaba aos que construían o tren e logo detrás ían os outros que chegaban a onde chegara o tren para a corta da madeira, non? É dicir, era e ían cos grilletes postos, porque eran, bueno, pois tremendamente perigosos, non? Decían. O caso é que a min esta viaxe, este lugar, a propia ría, que podíamos decir, non é ría, unha baía de Ushuaia, está absolutamente cerrada polos Andes, por aquelas montañas nevadas tan escalofriantes, non? Bueno, aquilo deixoume unha impronta, deixoume tan sobrecollida que eu quixen narrar aquilo, pero para narrar aquilo metín toda unha historia, o sea, volvín a Galiza para que logo un personaxe galego acabara ali, e esta protagonista acabase buscando aquel individuo que ia ser un tío seu, pero que nunca ninguén coñecera na casa. Bueno, unha historia tremendamente rocambolesca e bueno, sí, que ademais está contada dende o punto de vista dese personaxe. Bueno, pois non imos desvelar aquí algunhas das claves como a protagonista topa ese relato, pero sí nos remite un pouco o que falábamos antes da novela de Antón Ribeiro, de que hai unha narración dentro dunha narración, aí como neste caso non chega a ser un libro, pero sí son uns cambios de rexistro importantes que ademais lle dan un xiro totalmente inesperado a novela, non só no argumental, senón na propia relación do libro co lector. Claro, sí, porque o propio preso pois conta, por un lado, a súa fuxida, a súa vida ali e tal, entón a través diso sabemos como foi a súa historia, porque el vivo non aparece na novela, claro. Para nós eses contextos da emigración dos escenarios transoceánicos nos seguen a ofrecer gran materia prima, como dixeches ti, aquelo dixouche tan sobrecollida que o teu mecanismo como escritora foi contalo a través dunha historia, non? E aí temos aínda moito que contar, porque ademais son os vieiros que nos levaron os galegos polo mundo, non? Para ben e para mal. Sí, porque evidentemente os galegos chegan a todas partes e ali tamén chegaron, claro. Pero, bueno, de todas maneiras, hai outros temas na novela, por exemplo, o tema do abuso e do abuso sexual é un tema que está tamén moi que destaca moito, non? Ademais, forma parte dos conflictos tamén, incluso da propia protagonista, non? É dicir, que hai
mundo no que se reflexa este tipo de abusos. Sí, eu creo que está tratado dende dous puntos de vista. Un é o máis xudicial ou máis vinculado á peripecia deste home que acabou en Ushuaia, e logo está un rexistro profundamente psicolóxico de como iso afecta a dúas personaxes, primeiro a unha e logo ela como transmite a outra esa situación tan dramática, non, que padeceu, como un consigue, non, achegarse dende o punto de vista do machín. Porque tamén, bueno, as persoas que tratan estes casos falan de que moitas veces as persoas que abusan de outras foron a súa vez vítimas. Abusaron delas pois cando nena ou nena, etcétera. Entón, iso está moi patente aí na novela, non? Hai toda como unha transmisión da depravación, non? Que bueno, a miña protagonista detén esa bola, digamos, non? Como diría Lois Pereiro, fai parar a roda da infamia. Exactamente, ela faina parar. Unha persoa moi racional, moi inteligente, con un afán de vivir e de optimismo, entón non se deixa afectar por iso. Tamén influe que ela coñece ese tema, porque claro, as cousas que nos afectan en todos os sentidos depende moito de que nos collan incautas ou de que nos collan sabendo como son as cousas, como tendo outras experiencias, aínda que non sexan as propias, non? Pero que nos permiten decir, cuidado, eu non vou caer aquí, non? Isto é moi importante, por eso eu creo que é importante sempre contar estas cousas, saber que están aí, que parecen moi novelescas, pero que logo son moi habituais. Nese sentido, eu a túa personaxe que ademais se chama Diana, e que se chama Diana por un motivo concreto que non imos estragarlle o prazer da lectura aos lectores para descubrilo por si mesmos, pero sí, a min o que me cativou foi esa mestura case perfecta de vitalidade e intelectualidade, non? Que ás veces pensamos que a xente que é moi enerxética, bueno, pois é un pouco simple, e que a xente intelectual temos ese estereotipo de que non son capaces de reaccionar dende dentro cando se necesita, non? E esta personaxe é esa simbiose entre alguén que leu dende nena a Simone de Beauvoir, pero que chegado ao punto de defenderse físicamente tamén o fai, non? E que ten a intuición e a capacidade intelectual para reaccionar. Para reaccionar, sí. Viña lendo agora un libro de Bertrand Russell que é sobre a felicidade, non? E precisamente esta controversia entre o racional e o irracional, entre o emocional e o racional, é dicir, a xente que pensa que si as persoas que somos racionais, eu quero ser racional e racionalista, non temos logo capacidades de emocionarnos ou de vivir outra serie de cousas, e que para vivir iso tens que prescindir do cerebro, non? E eu creo que Bertrand Russell tamén o cree, estaba lendo agora, que non, que para nada, é dicir, que a fin de contas nos gozamos co cerebro, porque é o que realmente temos para todo o que facemos, non? É dicir, podemos utilizar o sentido común para sentirnos pois do máis exultantes, non? O sea, que non hai unha contradición. Esa contradición eu creo que nos últimos tempos, non sei no caso de Bertrand Russell, que xa escribe moito antes, pero eu creo que nos últimos tempos o posmodernismo, esta especie de
querer mesturar todo, que nos leva a escapar, non, dunha sociedade pois máis racional e máis cerebral. Por exemplo, o multiculturalismo, non? O multiculturalismo sempre hai quen leva a pensar que toda esta xente que vive no mundo máis primitivo ou en ambientes menos avanzados, que teñen unha maior facilidade para moverse, para a danza, por exemplo, como se decía antes dos negros, ou para determinados aspectos máis instintivos, non? E iso é falso. Iso é falso. É dicir, non hai que escapar do noso primeiro mundo para ter absolutamente todo, non? Non é nada necesario, e tampouco temos por que permitir que as outras persoas sexan máis pois non sei, religiosas, irracionais e todo isto, e aceptalo porque, bueno, son así, e renunciar un pouco ao noso. Eu neste sentido creo que estou derivando a outra cousa, pero creo que estamos certamente equivocándonos, non? Equivocándonos. As nosas aboas e tataraboas levaban velo. Cando era pequena, a xente da aldea levaba velo negro, porque ademais sempre estaban de luto, porque pasaban de un luto a outro. E agora non leva velo ninguén, e as labregas levan pantalós para traballar no campo. Que pasa? Pois que son costumes, e que o avanzado é non levalo. Polo tanto, non temos que ser nada complacientes porque as pobres atrasadas non nos imiten, non. Creo que sempre temos que imitar o que está máis avanzado, e tamén temos que imitar o que é máis racional, e saber que iso pode darnos unha grande felicidade, non? Bueno, é a miña postura. Eu concordo, creo ademais que se nos remata o tempo, pero gustaríame comentar dúas cousas. Unha é o prazer lector que eu obtiven lendo Meu pai vaite matar, porque de verdade que entrei na novela, cando cheguei a esas pasaxes de Moncho, que así se chama esa personaxe, me cativaron. E gustaríame subliñar unha desas coincidencias que se acaban de dar, que ti mencionaches a Bertrand Russell. Eu estou vendo diante de min a Cunqueiro, que citaba sempre o gran ensaio de Russell dos coñecementos inútiles, non? E ti acabas de decir precisamente que Russell nos advertía, non, desas actitudes, e que xa defendía o gozo que nos proporcionaban, non, eses praceres que hoxe en día parece que a sociedade quere condenar, non, como mero lecer, non? E que realmente nos enriquecen moitísimo como persoas. Eu creo que o tempo que investín lendo o teu libro me deu unha perspectiva nova sobre moitos temas, aparte do que realmente é o imán que nos leva aos libros, non? Que é o prazer que obtemos deles como lectores. Así que quero darche as grazas en público por ese tempo que eu pasei co teu libro, e grazas tamén por esta conversa dende o meu punto de vista tan agradable. Pois moitas gracias a ti. Non te olvides que o gozo intelectual é un gozo fortísimo, que vamos, que nos pode levar tan lonxe como calquer outro gozo. E a lectura, pois eu creo que a moita xente nos leva a grandes praceres, e por iso está isto tan cheo. Esperemos que teñan un gran placer comprando libros. Moitas gracias, María Xosé. Bueno. Gracias.